As 20 veciñas que participan no curso de fruticultura ecolóxica organizado polo Concello de Lousame tiveron hoxe a súa primeira sesión práctica, consistente nunha sesión de poda en verde de froiteiras de oso, pebida e kiwis. Un curso totalmente gratuito de 25 horas de duración e dirixido a mulleres veciñas de Lousame, xa que está incluído dentro do programa de fomento de autoemprego das mulleres subvencionado pola Deputación Provincial da Coruña.